los nosos pesares, los nosos quereres. Mi árbol tenía sus ramas de oro, un viento envidioso robó mi tesoro. Hoy no tienes ramas, hoy no tienes sueños, mi árbol callado, mi árbol pequeño. Adiós ríos, adiós fontes, adiós rocos pequeños. Y que adiós mausoleos. No sé en cuánto los veremos. Y le pone de huevo, la gallina ponedora. Y después le pone de huevo, la gallina se convierte en un gran señor. Cabriños, Caracol, cabriños, siempre están calabinos. vale. Polomonte, Por los montes conejillos están asustaditos. Voy a recitar un poema de Blas de Otero que se llama Pato. ¿Quién fuera Pato? Para nadar por todo el mundo. Pato para viajar sin pasaporte y repasar, pasar fronteras, como quien pasa el rato. Pato, patito vagabundo, plata del norte, oro del sur. Patito lanzaderas, permitidme, Dios mío, que sea pato. ¿Para qué tanto lío, tanto papel ni tanta pamplina? Mira, como aquel que va por el río tocando la bocina. Voy a leeros un trozo de este libro de poesía, Los hilos invisibles. Soy el capitán de un barco de sueños. Bailo con las olas, juego a ser pequeño. Soy el marinero de un mar a medida. Me une a ti, madre, el hilo de la vida. Tengo un hilo encendido, regalo de papá, que cuando el día se apaga guardo mis sueños. Y así todos mis miedos se hacen pequeños. Mis hermanos y yo, cuando jugamos, nos acercamos, nos alejamos, nos escondemos, nos encontramos y nos abrazamos, nos enredamos, pero los hilos invisibles nunca soltamos. Ola, aquí estamos o Profetano e Helena, que é a miña filla, e imos a ler un poema do libro E Calandraca Lúa, de Antonio Rubio e de Óscar Villán. Lúa, lúa, lúa. Lúa, lúa. Sol. Lúa. Lúa. Lúa, lúa, cara. Col. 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 Lúa. Lúa. Lú. Lúa, flor. Lúa, xira. Sol. Lúa. Lúa, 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 lúa. Lúa, lúa. Sol. Lúa. Lúa, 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 lúa. Lúa, rei. Señor. Rei, señor. Lúa, lúa, lúa. Lúa, lúa, Lúa. Cara. Corazón. Corazón. Lúa, lúa. Lúa, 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 lúa. Lúa, lúa. Ese Lúa. sea sol. Sol. Y hasta luego. Tego. Blanca la paloma. Epa. Pavo de acón. Cabello de colores. El camaleón. Vaya arboleta de una flor para otra. Finca que te finca, boa que te boa. Árbol boletiña para ser una tola. Pero tú, sacra encima del celta, y tú, roble de ramas añosas, sois más bellos con follaje, que si malla las cumbres festona, salpicadas de fresco rocío donde quiebra sus rayos la aurora, y convierte los sotos profundos en mansión de gloria. Y
Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde eu criei, os días que volo tanto, cigueirillas que eu plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxarinos criadores, casiñado meu convento. Voy a recitar una poesía del libro Abecedario. Un amigo hizo un agasallo, un lazo de despuntas. En las mías costas puso las mans ben xuntas. Yo quiero reír, no quiero llorar. Yo quiero sentir el verde del mar. El verde del mar, el azul del cielo. Yo quiero, tal vez navegar. Arriba en el cielo. Trata de volar, de espaldas al suelo. Un pájaro, un pez. Yo quisiera ser y poder cruzar las nubes y el mar. E a xente quedou na casa, e leu libros e escoitou, e descansou e exercitouse, e fixo arte e xogou, e aprendeu novas formas de ser, e detívose, e escoitou máis profundamente. Algún meditaba, algún rezaba, algún bailaba, algún atopouse coa súa propia sombra, e a xente empezou a pensar de forma diferente. E a xente curou, e en ausencia de persoas que viven de maneira ignorante, peligrosos, sin sentido e sen corazón. Incluso a terra comezou a sanar. E cando o peligro terminou, a xente atopouse de novo. Choraron polos mortos e tomaron novas decisións, e soñaron novas visións, e crearon novas formas de vida, e sandaron a terra completamente, tal e como eles foran curados. Poema escrito durante a epidemia de peste en 1800. Vamos a caminar, no tengo pies y tengo cuernos, no soy un toro. Yo no, Yo no me mojo aunque llueva, nunca, salgo de mi casa, solo. asomo la cabeza, duermo como la hierba, me canta el sol. Quero mar o que non ten, quero flores de colores, quero rosas olorosas, quero vellas sen orellas, quero gatos con zapatos, quero festas con orquestas, quero estradas prateadas, quero espellos máis non bellos, quero montes e horizontes, quero mar o que non ten, os seus soños non se ven. Canción de cuna para Rosalía Castro. Morta. Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Érguete, miña amada, porque o vento muse como unha vaca. Os arados van e ven dende Santiago a Belén. Dende Belén a Santiago, un anso ven en un barco de prata fina que trae a dor de Galicia. Galicia deitada e queda, transitada de tristes ervas. Ervas que cobren teu leito e a negra fonte dos teus cabelos. Cabelos que van ao mar, onde as nubes teñen o seu nidio pombal. Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Érguete, miña amada, porque o vento muse como unha vaca. Federico García Lorca. 21 de marzo, Día Mundial de la Poesía. Primavera, de Antonio Machado. La primavera besaba suavemente la arboleda y el verde nuevo brotaba como una verde humareda. Las nubes iban pasando sobre el campo juvenil. Yo vi en las hojas temblando las frescas lluvias de abril. Bajo ese almendro florido, todo cargado de flor, recordé. Yo he maldecido mi juventud sin amor. Hoy, en mitad de la vida, me he parado a meditar. Juventud nunca vivida, ¿quién te volvería a soñar? Hola, hoy os voy a recitar un poema de Poemar o Mar.
borro un edificio, quero ver o mar. Borro muros grises, quero respirar. E borro as feridas que hai na beira-mar e certos carreiros que non quero andar. Borro algunhas letras que andan a berrar e moitas palabras que me fan chorar. Borro, borro e borro, borro sen cesar, cunha goma branca, goma de borrar.